Ola, no vídeo de hoxe imos falar das ODS. Sabes o que son, quen as creou e para que? Pois imos descubrilo xuntos e xuntas. Empezamos! O ser humano leva interactuando co entorno no que vive desde os principios das súas primeiras pegadas na Terra. Mais esta interacción non sempre foi ou é positiva, xa que os humanos moitas veces modifican o medio segundo as súas necesidades, rompendo desta maneira unha morea de ecosistemas naturais. Os ODS. A ONU no 2015, para evitar toda esta desfeita de destrucción dos ecosistemas, aprobou os ODS. Que significan estas siglas? O de Obxectivos de Desenvolvemento e S de Sostible. Cal é a finalidade dos ODS? Pois é establecer uns mínimos de protección do ser humano e do medio no que vive para garantir un desenvolvemento sostible do planeta. Son obxectivos que pretenden que polo 2030 todo o mundo teña paz e prosperidade e que a pobreza extrema non exista grazas á axuda entre países. Cales son estas ODS? Son 17 e imos enumeralas a continuación. 1. Fin da pobreza. 2. Fame cero. 3. Saúde e benestar. 4. Educación de calidade. 5. Igualdade de xénero. 6. Auga limpa e saneamento. 7. Enerxía asequible e non contaminante. 8. Traballo decente e crecemento económico. 9. Industria, innovación e infraestructuras. 10. Reducción das desigualdades. 11. Cidades e comunidades sostibles. 12. Producción e consumo responsable. 13. Acción polo clima.
14. Vida submarina. 15. Vida de ecosistemas terrestres. 16. Paz, xustiza e institucións sólidas. E por último, 17. Alianzas para lograr estes 16 obxectivos de antes. É evidente que lograr todos estes ODS é unha utopía na situación actual, pero o simple plantexamento e a defensa deles por parte de case todos os países do mundo fai que non perdamos a esperanza dun mundo mellor. Ata aquí a clase de hoxe. E agora... tócache. Investiga. Que é un espazo natural protexido? Un espazo natural protexido é un lugar onde existen unhas normas que impiden que o ser humano siga deteriorando o medio no que vive. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!